Granllóns! Capítulo 7. O Legario Oriol, lugar da revolta sen número. Tiveno que buscar no mapa porque nin sequera me dou opción a preguntarlle se sabía por onde caía. No lugar da revolta sen número, ás 11 da noite, había unhas 5 casas cas luces apagadas e sen ningún letreiro que indicase onde estaba o menciñeiro. E o que era peor, ningunha triste taberna onde preguntar, que o lugar da revolta tiña que anunciarse como sitio de interese por ser o único lugar sen taberna do país. A verdade é que tampouco me fixo falta espertar a ninguén, arrimada ao lado da corredoira, rezando para que o desnivel que notaba do lado esquerdo non fose un rego enlamado do que fose imposible sair, que as luces acesas e a música a todo volume, unha vella petoume no portero. Tardei en abrirlle, a luz dos faros dáballe un aspecto terrorífico. «Pinchaches?» preguntou ao notar a miña desconfianza. Baixei o portelo e díxenlle que non, que buscaba o tal Olegario, pero que non sabía cal era a casa. «Ai, muller, eche aquela», dixo sinalando a unha que tiña un portal de cor aluminio cun feixe de hortensias a cada lado. «Pero haiche estar dormindo, deítase cas galiñas, chámalle a ver». A muller apartouse uns centímetros, os imprescindibles para que abrise a porta, e quedou a carón do coche vendo que pasaba ca miña aproximación á casa do médico. «Sí!», saiu sen ganas do interfono. «Ola, quería facerlle unha consulta», dixen. «Pero é que nin pola noite vou poder estar tranquilo», rosmou. «As consultas pola noite cóbranse 100 euros, nin vontade nin gaitas. Tes 100 euros?» «Sí», respondín. «Ponos diante da cámara», pediu. Localiceina porque a vella sinalou o buzón, que ver non había. Despois duns segundos, abriu a porta. A casa non tiña nada de especial. Un banco de madeira cun percheiro cun paraugas colgado detrás. A porta que daba a súa consulta era de madeira cun cristal amarelo labrado con flores no medio. «Senta, muller, senta», convidou aquel home de aspecto canso, pelo cano, gafas gordas e bata de cadros gastada polos cóbados. Despois da amabilidade inicial, doulle a volta á man para que lle puxese os 100 euros enriba. «A ver, muller, que che pasou?», preguntou. Conteille toda a historia. Saíame de carreira e soábame a que lle pasara a outra persoa de tanto repetila. «Nena, iso vaiche custar algo máis de 100 euros, eche un traballo moi fino», bendiu. Un amigo recomendoume que non fixera isto, pero é que a min non me van as medias tintas. Non che vou pagar 3.000 euros nin nada parecido, non os teño, e se os tivera non chos daba. Así que xa me estás dicindo por que non funcionou. Muller, na miña opinión, debiches facerlle caso ao teu amigo. Dixo con sorriso de falsa amabilidade. Sí, canto me cobras pola resposta? Preguntei sen deixarme regatear. 200 euros, dixo atendendo a razóns. Xa serán 100, que 200 están me parecendo moito. Pensou nun momento, uns segundos, os que me levou sacar os outros 100 da carteira. Está ben, dixo. Antes de darllos, expliqueille con total claridade que a resposta debía ir máis aló de dicirme que era un conxuro dun só uso, que estaba cansa de non dormir. Dormira, pero non tiña por que sabelo. E que tiña moi mal carácter. «Tranquila, muller, que desconfiada és», dixo. «Tes que buscarlle unha xaula, e o fecho ten que ser un conxuro como a que ti leches, pero propio, original», explicou o Legario cunha calma pasmosa, igual que se me dera a receita das filloas. «Daquela diste que a cadeira de brazos era unha xaula, e que o conxuro era a chave. E como fixeches para metelo dentro?», preguntei. «Nena, iso xa vale cartos», respondeu erguéndose cara á porta para indicarme que marchara. Marchei porque a vella me vira entrar e seguro que tiña memoria de abondo para darlle a miña descrición á Garda Civil, que senón esganaba o menciñeiro de vez. Ou mellor aínda, quedaba ali toda a noite dando golpes ca tixola na cociña de ferro. De volta na casa había silencio, o normal ata a chegada do demo, claro. Diante da porta doume tanta pena enturbar aquela paz que nin me atrevín a meter a chave na fechadura. Sentei a carón, deiteime feito un novelo enriba do felpudo e dormín. «Que? Hoxe tampouco vas vir?»,
Preguntou a miña compañeira. Que hora é? Respondín. Son as 11. Pois mira, vou coller 3 días de asuntos persoais, que teño un pequeno conflicto aquí na casa, díxenlle. Queres que llo diga así ao xefe? Preguntou asustada. Non, tranquila, xa llo digo eu, respondín. Sorprendíame que, pese a ser tan enchufada, tivese tantos miramentos para falar co xefe. Chameino, expliqueille os asuntos propios e a verdade é que, aínda que polos berros que botaba non lle debía vir moi ben a miña ausencia, acabou dicíndome que collese o que precisase. Os días de asuntos propios habíaos, non se collían, pero habíaos. Erguínme botando contas da falta de sono que tiña, que nin me molestara o ruido do ascensor, nin os carteiros comerciais, nin nada. Pensei que se o trasno dormira toda a noite daquela, aínda había ser divertido telo na casa e ensinarlo as visitas. Pensei que igual o conxuro tiña efectos retardados por non ser original e xa me desfixera dele. Pensei tantas cousas bonitas. Escoitei na orella nada máis abrir a porta. Tan inmediato foi que me dou medo que marchase polo edificio adiante e me botasen a miña culpa. Pero iso non foi nada comparado co que me esperaba dentro. A tele espetada nun paraugas, o sofá do revés, os libros de alfombra, o roupeiro arriba da cama, a lavadora a carón da neveira no cuarto de baño. Me cago no demonio, E cando non censurei os vocablos malsoantes anteriores e censuro isto, xa lle calculades o que saiu pola miña boquiña. O ordenador, como me rompeses o ordenador, mátote, cabrón! Berrei histérica. Ai non, que o levo no bolso. Respirei aliviada. E cacerolada de novo. Vendo aquele espectáculo dantesco, e non é unha exageración provocada polo símbolo enorme de euro casás que me nubraba a vista, non. Entendía que dormira toda a noite. Que se os trasnos durmen, repetiu Lois. Sí, creo que sí. Hai ilustracións deles dormindo, sí, supoño. E que comen? Preguntei. Díxome que amorodos, que eran vegetarianos salvo excepcións e que tiñan un padal exquisito. Tamén engadiu que o tempo dentro dos encerros que me contara o legario eran como letargos e que espertaban con moita enerxía, con moita fame. Igual por iso está tan rebelde, deduciu. Pois como non lle gusten os cereais que teño do froitos do bosque. E, por certo, si que lle gustaban, os 7 paquetes que mercara na oferta do súper estaban escangallados polo chan adiante e ningunha miga lle deixara dos cereais. E, por certo, tamén, si, descubriu que a porta da neveira se abría e que dentro tiña luz. Ha! Ha!